Bueno, en os próximos 15 minutos vamos a dedicalos a falar cos amigos de Modepen. Están xa por aquí Alfredo Hernández. Alfredo, bo día, benvido. Hola, que hai? Que tal, como estás? Bien. Perfecto. E con Xavier Pérez Dávila, que a última vez que estivo aquí, bueno, nada, fixemos un amago, pero non pudemos falar todo o que pretendíamos por un problema de tempo naquel programa. Xavier, bo día, benvido. Bo día, Gracias José, pola túa bo día. comprensión. Achega o micro, por favor, se non me van reñir daquel lado, que son xente... Bo día. De acordo. Cómodamente. Así, o ese? Aí está, perfecto, moi ben. Senón aquí la xente, ali que non é boa xente, me riñe. Vamos a falar de dous asuntos hoxe de gran, eu creo que de gran interés. De tres, porque vamos a falar dunha concentración que vai ter lugar en próximas datas, aquí en Tui, e que nos vai a dar tamén unha certa medida do que estamos facendo. E por outro lado, eu quería, Xavier, comentar contigo un par de asuntos. O primeiro, o de Francia, dito así en xeral, o de Francia, ¿no? E que comentaras algo que me parece moi importante, porque hai unha mensaxe un pouco equívoca con iso da xubilación aos 62 anos. A ver, xubilación aos 62 anos cumprindo uns requisitos. Non todo o mundo en Francia tampouco se pode xubilar aos 62, non? Efectivamente, porque comparar sistemas de pensións de países distintos é unha cuestión complicada, porque hai moitos aspectos, moitos parámetros distintos. Entón, en Francia, quen tiña, antes desta reforma, dereito a xubilación aos 62 anos? Para xubilarse aos 62 anos, coa pensión completa, era necesario ter cotizado como mínimo 41 anos e medio. Eso que quere dicir que para xubilarse aos 62 coa pensión completa sería necesario que unha persoa comezase a traballar, por exemplo, con 20 anos e 6 meses e que cotizase ininterrumpidamente toda a vida ata os 62 anos. De non ser así, podería xubilarse máis con penalización. De todos os xeitos, o que si é certo é que existía ese dereito, que xa non existe. Esa agora é aos sí. 64. E para as persoas con traballos moi penosos, que é unha porcentaxe importante das clases traballadoras, pensemos das asistentas de axuda a dependencia nos fogares. E penso que pode ser traballar ininterrumpidamente dende os 20 anos até os 64. Por iso houbo esa reacción tan forte das clases traballadoras en sentido amplo en Francia, dirixidas polas organizacións sindicais, e a diferenza do que acontece aquí cunha participación moi importante da xente nova, que ali sí que se implicou xente mesmo dos institutos e das universidades e da formación profesional, con 20 e poucos anos, decidiron que esa cuestión tamén lles afecta. Semero finalmente aprobou esa reforma e agora hai que chegar aos 64 anos para poder xubilarse aí. Do resto, temos un sistema máis ou menos parecido, Xavier, porque podas coñecernos, se eres un gran coñecedor do sistema francés. Vou intentar resumilo moito para que podamos falar dos fondos de pensión. Sí. Hai diferencias importantes, algunhas, dende logo, favorables ao sistema francés. Por exemplo, en Francia, a pensión de xubilación calcúlase sobre os 25 mellores anos. Aquí tamén estamos nos 25, inda que se vai cara aos 27, pero ali elíxense os 25 máis favorables para a persoa traballadora. Isto é unha mellora importante con respecto a aquí. A idade de xubilación mínima está no 64, aquí imos camiño do 67. Entón, eu diría que globalmente o sistema ali é mellor que daqui. Hai outras diferenzas, por exemplo, ali percíbense dúas pensións distintas de repartición, pero quizás eso será mellor que non nos metamos máis complicado. Sí, porque efectivamente ti queres ter tempo para falar dos fondos de pensións, que era o tema que nos traía hoxe aquí, o de Francia. Bueno, colamos así un poquinho para intentar explicar o que estaba pasando no país veciño tamén. Fondos de pensións, que primeiro que o mellor deberíamos definilos, ¿no? Que é un fondo de pensións e a partir de aí empezar a falar. Ben, hai dous grandes sistemas de pensións no mundo. Os de repartición, que é o que temos aquí, que basicamente consiste en que cada mes as traballadoras e traballadores en activo pagan as pensións das persoas xubiladas. Non hai aforro. E os sistemas de capitalización,
Nos sistemas de capitalización si hai aforro. Cada mes se deposita unha cantidade nunha conta e a prestación vai depender do volume de capital que se acumule e do rendimento dese capital. Ben, un xuizo rápido. Que protexe mellor as persoas traballadoras, a maioría social? Os sistemas de repartición. Por que? Porque, non dependen da evolución dos mercados financeiros. E dous, están garantidos polo Estado. Os sistemas de capitalización, en realidade, non teñen garantía ninguna. Tanto é así que os sistemas de repartición, que é o que temos nós, son de prestación definida. Iso que quere dicir? Que sabes canto vas percibir. Mentres que os sistemas de capitalización antes eran de prestación definida. Sabías, comprometíase o fondo a unha prestación determinada. Dende hai décadas, cada vez máis, son de achega definida. Isto que quere dicir? Que sabes canto tes que meter cada mes no fondo, pero non se compromete en absoluto a che dicir canto vas percibir. Durante algún tempo se enviou unha mensaxe, eu non sei se te sigo ocurrindo, eu creo que dos propios gobernos, de algún goberno, como que, bueno, a necesidade de facerse un plan de pensións porque, bueno, a saber que podía pasar. Un mensaxe un tanto equívoco, non nos decían que non vas a... Bueno, despois hubo o mensaxe de ti xa non cobras pensión, as pensións non están aseguradas, faite un plan privado que será o que te asegura a túa xubilación. Algo que non é certo. Quizáis cesa a cuestión máis importante, a mensaxe máis importante que eu quero deixar aquí. E quero dicila con total rotundidade. Hai un interese en convencer as traballadoras e traballadores novos de que non van percibir unha pensión. E como falamos de interese, hai que dicir quen ten ese interese. É moi claro, bancos, compañías aseguradoras e fundos de investimento. Constantemente están transmitindo unha mensaxe catastrofista. E vou citar unha fonte absolutamente autorizada. O Banco Mundial. En 1994, é dicir, hai case 30 anos, os expertos, e digo expertos entre moitas aspas, do Banco Mundial escriben un documento que tivo moita repercusión e que foi reproducido polos medios de comunicación. These systems are near collapse. E digo na lingua original en que foi escrito, a traducción facilísima, estos sistemas están perto do colapso. Ben, sexamos generosos cos expertos do Banco Mundial. Ben, que ese colapso ese cerca que non fosen 3 anos, nin 5. Imoslle dar unha década, e sermos moi generosos. Chegou o ano 2004, pasou unha década dende o aviso do Banco Mundial, e cantos sistemas de pensións públicos colapsaron? Ningún. 0. Pero que ese aviso se repite constantemente. E eu aquí quero ser moi crítico con asesorías, xestorías, bancos, que chega a xente que dispón en algún momento de liquidez e lle din, mira, total non vas cobrar unha pensión, compra estas accións, suscribe este fondo, este plan de pensións de capitalización. Eu teño persoas coñecidas que foron autónomas, gañaron diñeiro en momentos da súa vida e que lle recomendaron nos bancos da Caixa de Aforros, compra estas accións. Hoxe, aquelas accións prácticamente non valen nada e teñen unha pensión moi pequena. Se esas persoas tivesen investido a metade do que meteron en accións en cotizacións sociais, hoxe gozarían dunha pensión de xubilación garantía dunha boa cantidade e garantida vivan os anos que vivan. Esta é unha mensaxe para xente nova. Cobraredes unha pensión. Claro, teredes que defendela dos bancos, das compañías de seguro e dos fondos de investimento. Bueno, é que é moi curioso que esta mensaxe foi calando, foi calando e a min me chama moito a atención que hai incluso como unha aceptación, ¿no? Como se isto fora inevitable, Sí, ¿no? Un conformismo. Un conformismo, decir, bueno, pues nada, a ver que pasa, eu non vou cobrar pensión e vamos, primeiro, nada máis lonxe a realidade e segundo,
O conformismo ten que ser todo o contrario. Aquí haberá que pelexar para que isto, si pudiera ocurrir, non ocurra, non? Sí, hai frases que se desgastan co uso, pero que en realidade representan ou transmiten verdades case absolutas. Hai unha frase que todos os dereitos son froitos da loita, son conquistas sociais. En Francia sábeno, en Chile sábeno. Aquí parece que o temos un pouco esquecido, inda que non sempre foi así. En 2018, todos os expertos, e volvo dicilo entre aspas, afirmaban que as pensións había que conxelalas, subilas un 0,25. E ademais non era para un ano, Ian subir o 0,25 durante quizáis unha década. Iso ia supor unha perda do poder adquisitivo das pensións do 30 ou do 40%. Ben, saímos ás rúas persoas pensionistas, as organizacións sindicais, e iso que era imposível, en 4 semanas converteuse en posível, pero non por casualidade, non, por causalidade. E cal foi a causa? A mobilización social. Non estamos condenados e condenadas a perder sempre dereitos. Depende de nós mesmos. Se nos vemos como cidadás e cidadáns, como traballadores e traballadoras, con intelixencia e vontade de defendernos as nosas condicións de vida. Polo tanto, eu dígolles aos novos e as novas, hai que loitar porque no futuro, vos teredes que loitar por no futuro, terdes unha pensión pública digna. E a ninguén se lle pode escapar que cando falamos de todo isto, falamos porque o negocio é monumental. É dicir, contra o pasotismo ou o victimismo que podamos ter nós, hai outras persoas que poñen todo o seu empeño por facerse con un trozo do pastel das pensións privadas porque é un negoción. Claro, claro. As cotizacións sociais, é dicir, esa cantidade que todos os meses traballadoras e traballadoras entregan para que se transformen en pensións, pois superan os 130.000 millóns de euros cada ano. Claro, isto é moito diñeiro. E cal é o problema? Que o Banco de Santander, o Banco Bilbao Vizcaya, BlackRock, Blackstone non tocan prácticamente un euro. Iso resultalles insoportable. Insoportable. Esa é a causa. Eu diría que a única causa. Para que queren ese diñeiro? Primeiro, para acabar comisións, pero despois, para investilo en empresas. Pero que fan con esas empresas? Que fan con esas empresas? Necesitan obter rendimentos. E como se obtén rendimentos dunha empresa? Despedindo traballadores, baixando salarios, precarizando o emprego. E entón, se un traballador se suscribe un fondo de pensións, é posible que ese fondo de pensións, co capital en que se converte parte do seu salario, o despida da súa empresa. E vou por un exemplo, os fondos de pensión, por exemplo, dos empregados públicos de Canadá, é un dos principais investidores no servizo de residencias privadas en toda a Europa e no Estado español. E de onde obteñen os beneficios? Baixando os salarios de traballadores e traballadoras, precarizándos e reducindo o gasto, por exemplo, en comida. Segundo efecto, e isto é case esperpéntico, invisten en vivenda de maneira que converten a vivenda nun activo especulativo. E vou por un exemplo concreto, Blackstone, sí. Esta que se considera o primeiro caseiro global. Sí. No Estado español fálase de que teñen 20.000, 30.000, 40.000 vivendas. Ben, Ana Botella vendeulles 2.000 vivendas de protección social, convertendo un elemento fundamental para garantir o dereito a ter un teito que nos protexa do frío, da chuvia e do medo que significa non ter teito, convertendo nun activo especulativo. Pois ben, quen son os investidores de Blackstone? 177 fondos de pensións, entre eles os do profesorado e dos empregados públicos de California, con investimentos en Blackstone de máis de 500.000 millóns de dólares, que son esas cifras que se nos escapan totalmente. Que non saben ni que estamos dicindo, sí.
Os fondos de pensión converten os salarios en capital e o capital explota e o capital converte a vivenda nun activo especulativo. Ademais, se temos un minuto, tamén o explico, de crear inestabilidade no sistema financiero que se pode transmitir ao conxunto da economía, e se temos un minuto, poño un exemplo moi recente. Un minuto. Ben, Gran Bretaña, setembro de 2022, aí ao lado. A primeira ministra Liz Truss anuncia ese presuposto que se fixo moi famoso porque anuncia unha baixada de impostos aos ricos. Entón, prodúcese unha reacción dos mercados, non? Que a obriga a dimitir. Isto contouse bastante, contouse menos a segunda parte. Os fondos de pensións británicos, tanto en Estados Unidos como na Gran Bretaña, os fondos de pensións de capitalización son moi importantes, tiñan investidos en bonos do tesouro 1 billón de libras. 1 billón con B, 1 millón de millóns de libras. Cae o prezo dos bonos despois do anuncio de Liz Truss. E, como os fondos de capitalización teñen que facer fronte ás prestacións, necesitan vender bonos. Cando hai un mercado en descenso e está caendo o prezo dos bonos e ti vendes, que acentúas a caída do mercado. E entón, os fondos de pensións británicos, e estos son palabras do vicegobernador do Banco de Inglaterra, do Banco Central, di que están a piques de quebrar. E iso significaría que millóns de persoas quedarían sin pensión. E, como sempre, quen ten que intervir para salvalos? O Banco de Inglaterra anunciando unha compra de 65.000 millóns de libras en bonos. Privatización de beneficios, socialización de perdas. E unha cousa máis remato. Podo? Ben. Si, non máis se señan desde ali. E entón, con isto sí que remato, houbo unha gran reforma das pensións dende decembro de 2021 a marzo de 2023 en 4 leis. Nos consideramos que desas 4 leis hai unha que hai que derogar, que é a lei que se aprobou en xuño de 2022, promovida por Escrivá, que quere promover con máis forza os fondos de pensións de emprego. Hai que derogar esa lei, porque os fondos de pensións non son un sistema de protección social, son un sistema para que bancos, compañías de seguro e fundos de investimento obteñan suculentos beneficios e pode pôr en perigo a inestabilidade financiera global. E perdón pola extensión. Nada, aí queda. Bueno, pois nada, este tempo de radio que evidentemente pensado para que vostedes teñan información, sobre todo información distinta que habitualmente atopamos. E agora sí, a cita que temos, que día? Sí, precisamente por todos os temas que estamos hablando aquí, habrá una concentración el próximo sábado, día 29 de abril, a las 11:30 de la mañana, en la Plaza de la Inmaculada de Tui. Convoca Modepén Baixo Miño y Modepén Porriño. Rogamos, como decía Javier, la máxima participación en gente, más que nada para que vean que estamos preocupados por este tema. Y hablaremos de pensiones, pero bueno, más que nada lo importante es que venga muchísima gente para... Bueno, pois nós desde aquí tamén axudaremos a que vaya moitísima xente. Javier, un placer, como sempre. Gracias, Alfredo, gracias. Por esta oportunidade. Ata logo, bo día.